Con motivo do Día do Libro, o alumnado do CEIP de Olveira visitou hoxe a Biblioteca Municipal de Ribeira para coñecer a persoa gañadora do concurso de deseño de marcapáxinas. Hoxe, 23 de marzo, celébrase o Día do Libro e con este motivo, alumnos do CEIP de Olveira chegáronse á Biblioteca Municipal de Ribeira para coñecer a persoa gañadora da terceira edición do concurso de deseño de marcapáxinas. A concelleira de Educación foi a encargada de facer entrega do premio na propia biblioteca a unha alumna de cuarto de primaria. Vamos a facer entrega do primeiro premio a un concurso, ao tercer concurso de marcapáxinas que se convocou desde a biblioteca para celebrar este día. Presentáronse 279 traballos e o premio recaeu en Enara, alumna de cuarto do Colexio de Olveira. Nesta iniciativa, como ben sinalaba a concelleira de Educación, participaron 279 rapaces e rapazas e, pese a que non todos puideron gañar o premio, todos eles teñen o seu deseño exposto na biblioteca. Sen embargo, a que si resultou gañadora foi Enara Romai, unha alumna de cuarto de primaria que estaba moi contenta pese a súa timidez. Sí, bastante. Ademais, a pequena contaba cal fora a súa inspiración para realizar o deseño. Pois ao principio quería inspirarme nunha laguna, así que fixen un mar, porque gustoume máis facer como era rectangular. Fíxoselle entregado un diploma e levou para casa un lote de libros, ademais de que se repartirán entre os usuarios da biblioteca 500 exemplares do seu deseño de marcapáxinas. E ademais vamos facerte entrega dun lote de libros e para ti, e a parte que hai, estaba buscando un grupo de marcapáxinas, sabes que están aquí, o teu marcapáxinas e que se van a repartir entre a xente que ven á biblioteca.